pero que ademais nos vai afectar porque nós non temos competencias para regular relacións laborais. É unha competencia do Estado para garantir a unidade do mercado. Todo aquilo que implique unha alteración da unidade do mercado do punto de vista laboral che van a aplicar sancións moi duras. Hai casos concretos de convenios colectivos negociados pola CIGA ou de convenios colectivos negociados por sindicatos de outras partes do territorio que, sin ánimo de alterar a competencia, sino simplemente de garantir unhas mínimas condicións laborais, foron obxecto de control pola Comisión Nacional da Competencia e impuxeron sancións severas. Este déficit de protección, porque non temos competencias no ámbito laboral, podía ser cuberto ou podía ser salvado a través da negociación colectiva. Aí, de maneira moi inteligente, a CIGA sempre sostiña, pois, moi ben, vamos a negociar convenios colectivos e convenios colectivos galegos. Isto é, convenios de sector. Convenio de sector, como sabedes, é de concretos sectores da economía, sector da hostelería, sector do metal, sector da construcción, etc. Entón, ao coller o sector e coller de ámbito galego, tentaban garantir frente ao déficit ou a falta de soberanía en temas laborais, pretendían garantir que todos os traballadores dese sector da produción tivesen as mesmas condicións laborais, de modo que as empresas dese sector non puderan estar especulando cos seus propios intereses. Pero que fixeron as últimas reformas laborais? Espiciadas precisamente polo Banco Mundial, pola Comisión Europea, pola Troika. Foi atacar a liña de flotación da negociación colectiva, permitindo que as empresas se poidan descolgar do que digo os convenios do sector e, polo tanto, que unha empresa poida desvincularse do que digo o sector e aplicar as súas propias condicións negociadas, entre aspas, mas ben impostas, aos seus propios traballadores. Polo tanto, tamén desde este punto de vista, a única opción que tiñamos para cubrir esta falta de soberanía do punto de vista legal a través da negociación colectiva, pois tamén se ve menoscabada.